etiqueta verde traenos hoxe un extraño agasallo, que eu diría que é un fermoso agasallo, porque o libro, a verdade, que é moi bonito, da man de José Carlos Román e Silvia Álvarez, traenos unha historia pois que nos vai facer recapacitar a nós, pero bueno, os rapaces, que ao fin e ao cabo é a quen vai dirixir esta obra. E un día chega un misterioso paquete á oficina de correos e todos os animais do bosque pensan que é para él, non? O colibrí di, ten que ser para min, que son o animal máis fermoso. Non, pois ten que ser para min porque, bueno, un a un van preguntando e o señor Raposo, que é o carteiro, vailles dicindo que sí, que non, que sí, podería ser teu, mas non é para ti. Entón, deciden, fa unha reunión no bosque, di, pois imos seguir o carteiro mañá a ver a quen lle entrega ese paquete misterioso. E ese paquete misterioso, pois, logo de facer todo o reparto, chega ás mans da musaraña. E ali se presentan todos ofendidos porque ten que ser ese paquete para a musaraña. Si non ten amigos, si non é, se é un cho así un pouco feo, din eles. Entón a musaraña vai sacando e vai sacando distintos obxetos e vai dando un obxeto a cada un dos animais. Entón eles marchan dali avergonzados e teñen outra reunión. E nesa reunión pois van decidir a ver que é o que pasa, porque portaronse un pouco mal ca musaraña, non? Entón algo haberá que facer. E a partir de aí, pois, bueno, digamos que dan ca solución de que ás veces as cousas non son o que parecen e non valoramos moi ben o que temos sempre diante, non?